agasallo do meu pai. Sempre o levo comigo. Teñen algún significado estes números? Non, escríbenos a miña muller. Pois semellan que son do pasado, pero terémolo que ver. Esa é a miña axenda de onte. Pois semella que para vostede non ten ningún significado, pero probablemente sí que o teña para a súa muller. Non, eu creo que non pode ser, non pode ser, é a miña muller, pero supoña que non, non, pero vostede comprende que eu, sabe, alguén debe ter informacións, tarxetas de crédito, cartos, non sei que máis. Non sei que máis podería ter. Está dicindo que alguén o pode suplantar. Pois nese caso deberíamos tentar atopar algunhas pistas que nos leve ao caso da persoa. Probablemente, pero iso é o que temos que facer. O primeiro paso. E pode ser difícil ao principio, pero temos que empezar por aí. É o primeiro paso. Así que non sei que pensar. Pois vostede ten que comprender que eses números poden valer e ser de moita información, polo que son necesarios para calquera cousa na súa vida. Probablemente que alguén comprenda eses números e teñan algún código. Vale, pois quedaremos. Vale, voulle dar algúns cartos e cogerille o resto cando poida. Grazas, empezaremos o martes a investigar o que pasou. De acordo? Iso é o que temos que facer. Vale, moitas grazas, señor. Pero teña en conta iso, eses números son valiosos.